Que tal se fala aquí o galego? Aquí eu creo que é unha mezcla. Eu creo que se fala bastante mezcla de portugués, hai palabras que se mezclan, escobasoira, cousas que se mezclan con Portugal. Sí. Se houve moitas máis, sí. E notas diferencia na maneira de falar de aquí a outras localidades vecinas? Sí, por exemplo, eu estive alá arriba na tua zona, sí. E ali falas un galego moi diferente. Bastante diferente. Na parroquia de Barcela se fala moitas palabras diferentes. Sí. E hai en Vide. Sí. Ajá. É bastante diferente. E en San Ciprián ainda hai máis diferencia. E entre a xente máis nova e a xente máis vella, fala así de distinto. Sí, de hecho, moita xente nova, eu creo que hasta lle parece un pouco cutre o galego, fala castellano, así chapurreado, que algúns que poden falar, pero sí. Entonces, bueno, aparte que sabes que a juventud agora utiliza moita palabra así rara, non? Está falando moño galego e mete cousas polo medio que estivo en el que ven. Sí. Entonces, nese sentido, xa é unha cuestión de opinión, como ves o futuro do idioma? Pois eu, tendo en cuentas o rural, creo que non ten duda. Podría continuar a cousa máis ou menos, pero tendo en cuenta o que nos, por onde nos levan as autoridades, e por onde vai o tema desde onde debían primar o galego e que a xente realmente fora por ese camiño, pois eu desde aí vexo difícil. Ahora, no rural, eu creo que a xente fala maioritariamente o galego. E hai moita xente xoven que fala o galego. Incluso xente preparada, xente que foi á universidade que fala galego. Que nos dá moitas veces exemplo a xente que sale daqui, vai a Vigo, bota unha semana e ven falando de castelano. O castelán, que iso pasa moito. Pasaba máis antes, pero ainda pasa tamén. E na casa, por exemplo, como no, falo así, falo como agora mesmo? Sí. E cos fillos, cos netos, non sei se estén... Non teño netos, pero cos fillos, sí. Ah, cos fillos falan así, a miña pequena fala máis castellano, a maior falo que falo eu. E en alguna situación cambia pa o castelán ou...? Sí, a veces están no medio unha conversación con xente, estaban falando galego e de repente empezan a falar castellano. Eu falo sempre igual. É o galego que fale malo, eh? Escribir non teño puñetera idea, ese é o problema, porque non nunca, na época nosa non se escribía o galego. Falábalo na casa, pero no colegio falábalo castellano. Claro. Entón resulta que agora o galego non o sei escribir. Falar sei mal, pero escribir en puñetera. Claro. Sí, que é un déficit importante, sí. Bueno, pero xa non pasa, claro, agora xa estudamos... Os da miña xeración, e incluso algúns máis vellos, xa estudiamos todo na escola. Sí, claro, que é unha cousa a favor, sí. Moi ben. Dentro desta área, imagino que hai unha certa unidade lingüística, non? Arbo, as neves, tal... Onde empeza a considerar xa que empeza a ser diferente? Eu non xa sabría dicir, o que pasa é que eu creo que máis a partir de Salvatierra, Puente Areas, eu creo que hai xente que parece que, non sei, que parece que é unha desgracia falar galego. Eu conozco a algunha persona que, aunque é de aquí dos pueblos e vive ali, me dá a impresión que... Non sei por qué, non? Sí, bueno. Pero por aquí, como dicía José María, en xeral hai palabras que cambiamos, por de árbol, por de vide, por de tal, pero, vamos... Ahora hai xente, hai sitios que notas que hai unha diferencia de trato, que non ven o galego con os ollos todo ben que tiñen que ver, vamos.